061, buenos días. Sí, dígame, ¿qué sucede? É un neno que se atapa mal no colexio. Dígame o teléfono onde que me chama. 640 40 40. A dirección é en Santiago de Compostela, no colexio público Bolboreta, na rúa de arriba. En que parte do colexio se atapa o neno? Dígame o nome do neno. Manuel Prueba Prueba, de 6 anos, que pertence ao programa Alerta Escolar. Que lle sucede agora ao neno? Está respirando con dificultade, pero non está consciente, fala. Moi ben, a asistencia xa vai de camiño. Non me colgue que lle paso cun médico, que lle vai dando unhas indicacións mentras non chega esta asistencia. De acordo, non colgue, aínda que non escoite nada. Grazas. Hola, bo día. Mire, asistencia xa vai de camiño. Son o doutor Somoza. Mira, chama vostede por un neno, verdade, de 6 anos que está respirando con dificultade. Mire, canto tempo leva así respirando mal? Perfecto, media horiña. Ben, e mire, o neno é capaz de falar? E o falar entrecorta as palabras ou fala todo seguido? Vale, está falando ben. E mire unha cousiña, a coloración da cara está como sempre? Un pouquiño máis pálido. Vale, e mire, e os beizos, os ten de color normal ou os ten máis escuros? Vale, perfecto, moi ben. Vale, estou vendo aquí un pouquinho seu historial. Vale, xa vai para aí a ambulancia medicalizada de Santiago. Vale, e mire, polo que vexo no seu historial, veo que o neno é alérxico ao ovo. Pode ser que tomara algunha cousa que pudera levar ovo no colexio? E mire, estes días o neno estaba ben. O sea, un catarriño, xa. Non, por agora non lle temos que pôr a adrenalina. Simplemente teña na man, vale, por se fai falla. Simplemente deixe o neno, vale, sentadiño, coa roupa frouxa. Xa lle digo, mentre chega a ambulancia, se ten calquer tipo de problema ou empeora o neno, vale, vostede me volve a chamar. De acordo? Veña, ata logo.